¿Qué tal? ¿Cómo están? Benvidos. O goberno local abogará por apoiar a construcción da nova depuradora de Santiago no lugar do Souto, despois de que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia veña de anular o estudo de impacto ambiental da primeira das ubicacións que se barallou a carón da actual EDAR. O Tribunal acepta así o recurso presentado pola plataforma veciñal afectada pola proximidade desta infraestructura a núcleos poboacionais. A estación depuradora de augas residuais de Santiago atópase no sur da capital galega, nas aforas do núcleo urbano, concretamente na Silvouta, unha aldea da parroquia de Villestro, limítrofe coa de Laraño. Trátase dunha EDAR que se queda pequena e obsoleta, polo que dende hai anos se ven reclamando unha nova infraestructura. Foi durante o goberno do bipartito PSOE-BNG cando xurdiu a primeira proposta de cambio por parte do Ministerio de Medio Ambiente. Unha proposta que, lonxe de aproveitar para alonxar a depuradora dos núcleos poboacionais, seguía achegándoa ás vivendas do rural compostelán, provocando malestar veciñal, pero sendo aceptada polo executivo local. Foi xa co posterior goberno popular e tras a insistencia dos veciños cando se buscou unha nova ubicación nunha zona afastada, a do Souto, e para que o Ministerio aprobou un estudo de impacto ambiental e un anteproxecto. Nesta situación chegou esta semana a resolución do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que estima o recurso presentado pola plataforma de afectados por aquela primeira ubicación da depuradora, anulando o estudo de impacto ambiental. Así as cousas, o actual goberno de Compostela Berta, que abrira o debate de novo sobre cal era o mellor emprazamento, dá prácticamente por pechado o mesmo. E o único que plantexamos foron as nosas dúbidas á hora de estudiar o expediente, que en calquer momento podemos transparentalas e que Xanduro coñece ben porque lle dedicou moitas horas. Agora, a sentencia, bueno, eu creo que pecha bastante o debate, non? Eu creo que a sentencia ven a pechar esa opción, non? Por unha cuestión de prazos e de fondos, non? Algo máis contundente sobre apostar definitivamente pola construcción da EDAR no lugar do Souto, lonxe dos núcleos poboacionais, foi o concelleiro de Medio Ambiente. Xanduro dixo iso sí que esta vez revisarase todo para que non haxa problemas. O seguinte paso é facer forza ante o goberno central para que as novas instalacións se fagan realidade. A opción actual do Concello é o Souto, porque outra, o feito de ter que elaborar un novo estudio de impacto ambiental e tal, ponnos nunhos plazos inasumibles. O que sí que faremos é estudiar toda a documentación da estación depuradora do Souto para non levarnos ningún tipo de sorpresa na tramitación ou algún recurso que nos poda paralizar o tema. Queremos que as cousas estén ben feitas. O que vamos a facer é toda a forza que podamos facer diante das Augas de Galicia, de Confederación Hidrográfica, de Ministerio Fomento e todas as partes implicadas para que asuman a súa responsabilidade neste caso. É evidente que o Concello non pode desenvolver as obras, é evidente que a depuración a ese nivel non é competencia do Concello. Neste contexto, no que o movemento veciñal logrou cambios con respecto a unha gran infraestructura, o alcalde foi preguntado pola necesidade de que os gobernos locais non pequen de falta de implicación nos proxectos que non dependen propiamente do Concello. O Concello intenta facer unha labor de intermediación entre as partes e de responsabilidade. Necesitamos as infraestructuras e tamén que estas atendan o ben común e que provoquen o menor impacto posible. Esa é a valoración que podo facer, non? Pero claro, estamos facendo sobre posibles que non nos tocan, non? Pode haber cuestións como outras obras, non? Que afectan outras administracións, como pude ser a de Conxo, claro, cal foi o papel deste goberno, pois reunirnos moitas veces cos colectivos veciñais, actuar de intermediarios entre as institucións, trasladar os problemas, intentar desbloquear situacións, bueno, é o que intentamos facer baixo sentido común. Nos non podemos vivir de costas aos veciños, eso evidentemente. Dende o goberno local tamén abogan por non perder máis anos. O seguinte paso sería que o Ministerio de Medio Ambiente encargue o proxecto. Máis cousas, controlar o tráfico rodado nunha zona que está concebida principalmente como peonil é un dos obxectivos do goberno local. Falamos do casco histórico, onde o Departamento de Convivencia quere delimitar mellor o acceso de vehículos e, sobre todo, os horarios. Recuperar algúns elementos que axudan a regular a entrada de vehículos no casco histórico é o primeiro paso que vai dar a Concellería de Convivencia para tratar de controlar mellor o tráfico rodado na zona vella, principalmente reservados peóns. Así, o 4 de novembro, empezarán a funcionar os bolardos de Casas Reais e San Fiz, e as cámaras de San Francisco e Portafaxeira.
Neste sentido, o Goberno local vai revisar os permisos de acceso que están concedidos e dará de prazo ata o 30 de outubro para solicitar novos pases. Despois avaliará se se axustan a necesidades reais. Estas son as primeiras medidas, pero hai outros problemas como regular o tránsito de vehículos de reparto, tanto no que se refire a súa tonelaxe como os horarios de carga e descarga. Que se poda repartir, que os negocios aos que se reparta estén abertos para recibir esa mercancía, e que ese reparto non vaya nunhos horarios que a xente que vive na Cidade Vella pois permanezca desperta a horas que non debería, porque o reparto en sí, pois hai que recoñecer que é algo bastante ruidoso. Por eso a solución non é sinxela. Posiblemente acabemos marcando horarios diferentes entre inverno e verán. O acceso irregular á zona vella supón unha sanción de 60 euros por infracción leve. E loitar contra a discriminación pola condición sexual das persoas era un dos obxectivos que xa incluía o PSOE no seu programa electoral neste eido o venres. Sete Cores Compostela, colectivo ligado ao Grupo Socialista, vai organizar unha xornada na que van tratar sobre a situación actual e os retos de futuro. Foi precisamente o coordinador de Sete Cores Compostela, secretario de Movementos Sociais, Dereitos Cidadáns e Liberdades Públicas da Comisión Executiva Local do PSOE, o encargado de presentar esta mañá o programa desta xornada que se vai celebrar o vindeiro venres no Espazo 90 en Romero do Nallo. Gonzalo Diz explicou que a xornada LGTBI 10 anos despois, situación actual e retos de futuro, tratará de facer un balance destes 10 anos da Lei de Matrimonio Igualitario e poñerá en riba da mesa as diferentes problemáticas existentes na actualidade e os retos que teñen como colectivo de cara ao futuro. Pola súa parte, Paco Reyes, o voceiro socialista en Compostela, apuntou algúns datos como que o 61,2% da mocidade LGTBI sofren discriminación nos centros de ensino pola súa condición sexual e no propio eido familiar nun 51,2%, pero non só sucede na mocidade, segundo recalcaba o edil. O que nos atopamos é que en todas as diferentes estruturas etarias da nosa poboación aínda nos atopamos no noso país que o colectivo LGTBI pois enfréntase a toda unha serie de discriminacións, de acoso e mesmo de malos tratos e, por suposto, de homofobia. Por lo tanto, dende logo, dende o Concello, o que temos é que asumir claramente esta situación, iso se ten que incorporar obviamente a ese proxecto de cidade educadora que se pretende levar adiante. Pois a marxe destes asuntos, a mañá tamén nos deixou unha imaxe curiosa na sala de prensa do Pazo de Raxoi. Trátase dunha delegación da cidade xaponesa de Tanabe, co seu alcalde á cabeza, que está estes días de visita en Santiago. Hai un ano e medio que ambas as dúas urbes asinaban un convenio de colaboración que se pretende seguir extendendo no tempo e mesmo afianzándose aínda máis, segundo explicaban as dúas partes. Froito dese acordo, creouse o pasaporte dual que reciben os peregrinos que percorren o Camiño de Santiago e o Camiño Cumano. Así, polo momento, son 88 as persoas que xa teñen a súa distinción por ter feito as dúas rutas. Santiago e Tanabe queren seguir afondando non só no eido turístico, senón tamén a nivel institucional. Por iso, esta visita incluíu unha reunión bilateral entre as cámaras de comercio das dúas cidades. Despois de que coñeceramos o plan de financiación das tres universidades galegas pro quinquenio 2016-2020, hoxe falamos de fondos privados e que a USC e o Banco Santander veñen de asinar un novo convenio de colaboración. O Salón Reitoral do Colexio de San Xerome acolleu esta mañá a asinatura dun novo convenio por 4 anos entre a Universidade de Santiago e o Banco Santander, polo que a institución académica recibirá unha chega anual de 1,8 millóns de euros. Esta colaboración pretende seguir apostando polo emprendemento, a captación de talento e a promoción internacional, entre outras cuestións. José Antonio Álvarez, conselleiro delegado do Santander, quixo destacar que a USC foi das primeiras universidades coas que se asinou un acordo hai xa 16 anos. Pola súa parte, o reitor Juan Viaño cree que as axudas das empresas son fundamentais. Ayudar a todos aquellos ou aquellas estudiantes que deciden generar conocimiento a través de la investigación e transferirlo a la sociedad a través de cualquiera de las posibilidades que nos ofrece el emprendimiento. El Banco Santander ha confiado siempre en nosotros
y ha vuelto a confiar en nosotros lo que y confía en nuestro proyecto. Por lo tanto, es sin duda una excelente noticia, no solo por la cuantía económica que es relevante, sino por tener el apoyo de una de las principales empresas del mundo. Naceu hai 13 anos coa intención de achegarnos á cultura árabe e hoxendía é un dos festivais máis consolidados no circuito audiovisual. Falamos do Festival Amal, que chega a finais deste mes de novo a Compostela, con 13 filmes de ficción e documentais que se van proxectar no teatro principal. Todo un referente do diálogo entre culturas a través da linguaxe cinematográfica. Así podería definirse un festival que naceu no 2003 para chegar ao Occidente o mundo audiovisual árabe e que hoxe pode dicir que acadou unha importancia vital como mostra do cine de Oriente Medio a nivel internacional. Así o foron amosando as sucesivas edicións do Festival Internacional de Cine Euroárabe Amal, que un ano máis chega a Compostela. Ben cargado de 10 filmes que, segundo o seu director, Galeb Haber, non deixarán indiferente a ninguén, pois case todos foron premiados nos festivais internacionais de cine máis importantes. Hai que destacar que o cine árabe ano a ano vai medrando, vai conseguindo unha calidade técnica, humana e profesional maior. Prácticamente todas as películas que temos no festival han sido premiadas en diferentes festivais de cine, han sido premiadas en candidatas aos Oscar, candidatas na Palma de Cannes, é dicir, é un cine xa maduro, dende que empezamos fai 13 anos, onde vimos un cine todavía que comenzaba, un cine de guerrilla, como decíamos aquí en Galicia cando comenzábamos a facer cine. Agora, sin dúbida, temos un cine maduro, un cine moi interesante a nivel artístico. O director de Amal recomendou especialmente este ano o filme Gadi, candidata polo Líbano para os Oscar 2014 como mellor película de fala non inglesa. Tamén convidou a ver un clásico da sétima arte como é Lorenz de Arabia, que se proxectará para homenaxear o recén falecido Omar Sharif. Ademais, este ano o festival quixo solidarizarse cos refugiados e por iso doará a recadación íntegra ás familias sirias que cheguen a Santiago. O alcalde, Martiño Noriega, quixo agradecerlles o xesto e lembrou que despois de 2 anos o Concello retoma a colaboración con Amal. Este é un festival pegado á realidade e que sempre vai tocando temáticas que de algún xeito pois, directamente están vencelladas ao día a día e que, como decía Galeb, tamén en moitas ocasións tradúcense en traxedias e en problemas que de algún xeito acaban chegando aquí, non? E eu coido que este ano é moi importante tamén que o festival faga un esforzo por achegarnos esa visión do drama dos refugiados, non? No que eu sí que son dos que penso que Europa, polo menos, non estivo á altura, non? A cita co Festival de Cine Euroárabe Amal será no Teatro Principal entre os días 26 e 31 de outubro. Pois unha boa proposta para o seu tempo de lecer, velaí teñen algunhas máis que lles recollemos na nosa axenda cultural. Momento xa de coñecer as predicións do tempo, información que recollemos, como sempre, de Meteo Galicia. Mañá persistirá a influencia anticiclónica sobre Galicia. Con esta situación, os ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados en xeral, aumentando as nubes altas pola noite. As temperaturas continuarán sen cambios significativos e o vento soprará de compoñente leste.
Para o venres agárdanse ceos con nubes de tipo alto, que non impedirán o paso do sol. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, mentre que as máximas non experimentarán cambios significativos. Os ventos soprarán de compoñente leste frouxos en xeral. O sábado, unha borrasca situada moi preto de Galicia, o oeste de Fisterra, enviará nubes de tipo medio e alto, máis compactas na franxa atlántica. As temperaturas máximas e mínimas experimentarán un lixeiro ascenso e o vento soprará frouxo de compoñente leste. Mañá en Santiago agárdanos de novo ceos despexados. As temperaturas non sufrirán cambios e os ventos soprarán de novo do leste, febles. No venres teremos ceos despexados con nubes altas. As temperaturas seguirán sen variacións e os ventos continuarán a soprar do leste febles. Para o sábado, agárdanse ceos anubrados durante toda a xornada e temperaturas que sufrirán un lixeiro ascenso, tanto as mínimas como as máximas. Os ventos soprarán de compoñente leste. E así rematamos por hoxe este repaso informativo ás novas de Santiago. Mañá volveremos, como sempre, con máis información. Graciñas por atendernos e ata mañá.